Hoxe a escasos intres disputábase en Chantada a final absoluta do torneo de tenis que cada verán intensifica a vida destas pistas emprazadas no Parque Eloísa Rivadulla. Dous mozos do municipio quentaban deste xeito para enfrontarse nun partido intenso e con expectación no remate dunha tarde moi calurosa na que a festa do deporte recaía desta volta no tenis. Monitor e integrante do clube de tenis, Conde valora a boa saúde da que segue a gozar esta disciplina en todas as idades. A final absolutas, outras fomos xogando xa durante a semana pasada, a partir do venres, lunes e martes desta semana. Xogamos tanto aos chavales, Benxamín, Alevín, Infantil, Cadete e Júnior, e onte mesmo xogamos as finales dos dobres. Cantos deportistas participaron este ano no torneo? E se contamos o global deles, pois máis de 35, con rapaces e con todo, non? Conto o global de todo, máis de 35. Tamén temos que destacar que xa é, como tú dicías, o clásico do verán, non? Esta competición que facemos, destacar que, bueno, a xente de fora que ven de vacacións xa trae a súa raqueta para xogar o torneo este de Chantada, non? Incluso xa me mandan no mes de julio, xa me mandan, oye, cuidado, non te esqueces de min, apúntame, e xa vou apuntando, non? Ven xente de Monforte que están de vacacións, e despois dos que están moitos que están en Madrid e Barcelona por aí, e veñen e xogan o torneo de Chantada. É un atractivo peles. O Concello de Chantada, a través das escolas deportivas, é impulsor deste evento que conta coa colaboración do clube de tenis. Nós estamos moi contentos porque sí que se manteñen tanto os practicantes como a xente que se anima a aprender, non? Os rapaces e todo isto. Sempre temos unha boa inscripción nas escolas deportivas e despois continúan os que queren seguir xogando, que é difícil que despois a partir dos 15 e 16 anos teñamos moitos máis competindo porque pasa a outros deportes. Pois compiten a través do clube de tenis, é o convenio que temos entre o Concello e o clube de tenis, non? Que tipo de final e quen vai xogar esta final absoluta hoxe aquí? Pois, bueno, a final de dos chantadinos que empezaron aquí a xogar de pequeniños nas escolas deportivas, unha é Matías e outro é o meu fillo José Ángel. Entón, pois, sempre é un atractivo, non? Que os de Chantada que lle ganaran aos outros, que, como vos digo, ven xente que é de fora. O concelleiro de Deportes asistiu a esta final e anunciou o compromiso de mellorar esta infraestructura por parte da administración local. Dende o Concello, durante este ano, pois xa lle demos unha voltiña ao que son as pistas, é dicir, fixemos un lavado, un repintado puntual das liñas, tamén mobiliario como bancos que repuñemos. Estas obras, bueno, fixéronse conxuntamente entre a Brigada de Obras do Concello e a Brigada de Parques e Xardíns. Tamén un muro perimetral, así dunhos 50 centímetros de altura, porque como están situadas aquí no alto, pois sempre cando hai escorrentías nos viña a terra cara ás pistas, entonces, bueno, para parar un pouquiño eso. Esas foi, bueno, pequenas cousiñas que fomos facendo, e o máis importante, se cabe, é, pois, nesta zona na que estamos agora. Cabe destacar que, bueno, o club de tenis ten competicións por todo Galicia e nós recibimos tamén aos demais clubs aquí a competir, entón, iso que conleva, pois que cando veñen a competir se teñan que desplazar hasta os baños públicos que hai no fondo deste parque, bueno, que non é que quede lexos, pero, bueno, xa se quedan un pouco soletos. Entón, o compromiso deste goberno é, pois, iniciar a obra nun par de meses dunha construción, pois, duns novos vestuarios e aseos aquí, é dicir, unha infraestructura, pois, que rondará os 50.000 euros, que lle vai tamén, pois, dar un pouco vida a esta zona, esta esquiniña que temos aquí un pouco descuidada, porque, bueno, aproveitaremos tamén, pois, para facer uns sendeiros e para xardinar esta zona. Estas pistas teñen utilidade durante o ano e veñen de ser obxecto de algunha mellora. Sen embargo, existen algunhas carencias que os tenistas desexan arranxar para poder recibir en mellores condicións os visitantes e tamén poder practicar nas mellores condicións. A escola deportiva é un volumen moi grande de xente que entra. E despois as competicións que facemos a través do club de tenis. Porque están os absolutos, estamos en veteranos máis 35, que vamos a empezar agora en breve, e máis 45, é dicir, que hai 3 categorías funcionando. En absolutos, hasta o ano pasado, tiñamos 2 equipos tamén competindo. Unha pista coberta pode estar en torno aos 50-60.000 euros. Hai que pensar que as pistas non se cerran hasta abaixo, só se cubre arriba. E bueno, oye, 50-60.000 euros, que falamos dunha inversión que sí pode ser ahora moito, pero que non ten mantenimiento, é dicir, un mantenimiento mínimo, e non é un gasto que se mantería durante largo tempo. Falamos de que estas pistas, as dúas máis vellas, teñen 23 anos. En 23 anos non se lle fixo nada máis que lavalas un pouco e poñelles unhas redes novas. Son os mesmos anos que ten este torneo? Pois exactamente, o torneo é a 23 edición do torneo. Pois agora vamos a atender un pouquiño a esa final, que está a piques de empezar e xa sabemos por quen vas a apostar. Home, non o vou decir.